Sergio e eu sempre fomos, a verdade é que sempre estivemos moi unidos, non é cousa de agora que sexamos máis maiores e nos levemos mellor por eso. Penso que moito é grazas á educación dos meus pais, porque sí que é verdade que fomos sempre moi de compartir os logros na familia, tanto eu vivía os seus como os meus, e creo que a día de hoxe segue sendo completamente o mesmo. Nunca houbo ningún tipo de competencia nin de rivalidade entre nós por o que conseguía un ou outro. Ao final, moitos anos compartimos o mesmo deporte e quizáis por aí podía haber un pouco máis de competencia, pero non foi así para nada. Creo que tamén axuda moito que temos prácticamente a mesma idade, co cal entendémonos moi ben, nas partes malas, por exemplo, do deporte, onde que eu fixen outro completamente diferente, pois tamén sei o que é unha parte boa e unha parte mala para poder axudar e para, sempre apoiarnos entre nós. Evidentemente supón un cambio moi importante na vida, tanto a nivel persoal como a nivel deportivo. En primeiro lugar, quen lle supón un cambio radical foi a él, porque tuvo que organizar a súa vida, os seus estudios, estaba en primeiro deso en aquel momento, con un horario moi importante a nivel futbolístico, teníamos que acudir todos os días a Vigo, entonces él tuvo que organizar os seus estudios e supúxolle, un esforzo importante porque non era fácil. Sergio entraba no colegio ás 9 da mañá e nos marchábamos para Vigo ás 5:15, volvíamos ás 10 da noite. Por tanto, todo o día entre o colegio e o entrenamento e aínda non empezara ni cos deberes, nin a estudar. Entonces, supuse un esforzo importante durante moitos anos. A nos a nivel personal tamén, porque evidentemente Sergio vivía aquí na casa, non vivía en Vigo, nos entendimos que a mellor maneira con 12 anos que tiña, era seguir na casa, porque o fútbol, será unha etapa na súa vida e nós queríamos que non perdera ese contacto familiar. Entonces, obligábamos a ir prácticamente todos os días a Vigo a entrenar, porque xa en aquel momento entrenaban 4 ou 5 días, dependía máis o partido do fin de semana. Portanto, estábamos na carretera todos os días, moitísimas horas, moitísimos kilómetros. Aparte de que, claro, había outro factor moi bonito para él, pero que tamén obligaba bastante, que era que categorías inferiores o Celta xoga moitos torneos fora de Galicia, incluso fora de España. Nos intentamos acompañarlos a todos eles, ese sentimiento familiar, ¿no? E iso tamén requería moitísimo tempo, e para él, evidentemente, a nivel de estudos tamén os torneos a veces eran algo complicado. Por eso, o cambio foi moi fuerte, porque evidentemente o factor tempo non sempre está disponible e teñamos que organizar, sobre todo, o noso tempo de ocio desapareceu, estábamos enfocados en axudar a Sergio nesto, e todos estuvemos aí, a unha tirando del e el tirando de nós, porque, el tamén entendeu que a familia tiña que estar aí, porque as cousas a veces van ben e a veces non van tan ben, porque desde fora vese moi bonito, pero a nivel de presión e a nivel deportivo, tamén hai que pasar para saber pouco o que é. Entón, nós sempre intentamos estar moi cerca del precisamente para sobrelevar esos momentos máis complicados que tamén existiron, evidentemente. Sempre quixemos compartir todo e desde moi pequenos, incluso cando viaxábamos e tal, sempre vamos aos 4 e sobre todo facer actividades que eran comuns, non? Por exemplo, cando corrían, viaxábamos e aproveitaban para facer algunha carreira. Sempre, agora que Sergio o que sigue no tema do deporte, sempre ir a velo, sempre acompañalo. O sea, en definitiva, compartir todo aquilo que entendemos que é importante e que nos vincula desde sempre. Eu creo que non teño un papel relevante, creo que é un pouco un conxunto que nos compenetramos ben, Enrique e eu levamos moitos anos xuntos, sempre coa ilusión de ter unha familia como a temos, que estamos moi orgullosos deles e entonces eu creo que é un pouco eso, que cada un vai facendo esa unión e que nos mantén así, e nos disfrutando deles, que van medrando, e para que sempre nos teñan aí para o que necesiten. E agora quero que me digas un rasgo que destacar
Eu creo que fundamentalmente son boas persoas, que sempre é o que quixamos que tuveran, sabes, apoiando a quen o necesite e son persoas sanas, que non, o sea, que buscan o compromiso e son os dous moi traballadores, quizás non sei decir diferencialos nese sentido, sabes, que son os dous moi de amistad, moi de verdad, de compartir cos amigos, ca familia sobre todo, e non sei definir, creo que o rasgo é común no caso deles. Pois a verdade é que a miña familia para min é o máis importante que teño nesta vida, apóiame todos os días, están sempre que necesito, este enfadado, este triste, son o meu pilar sin duda alguna, creo que nunca poderei agradecer o que fan por mí, porque fanme sentir unha persoa increíble, ensinarme todo nesta vida, poder velos sempre no campo apoiándome, a verdade é que é un motivo máis polo que eu xogo, porque iso non ten prezo, ver a tua familia contenta polo que faz, creo que é a mellor sensación que me deu esta vida.